Son Miguel Carballo, pandeireteiro de Axeigo. Eu, Manuel Santín, gaiteiro. E eu, Xogamón, de outro gaiteiro. E faltan o tambor e o bombo, que son Pablo Carballeira e Óscar Carballo. Pois Axeigo naceu cando tiñamos 14 ou 15 anos e foi a raíz principalmente dunhos campamentos que facían aquí na Granxa Escola de Barreiros, en Sarria, que eran campamentos de música tradicionais para menores de 16, se non recordo mal. E coincidía que todos tiñamos o mesmo mestre, que era Pepe Damonde, entón aí foi onde nos coñecimos e onde empezamos a tocar xuntos. Bueno, a intención de noso era difundir a música tradicional galega e sempre pasando ben, porque a base está aí, é dicir, no fondo non deixamos de ser un grupo de colegas que nos xuntamos para facer música e ademais estamos facendo unha labor cultural como é a difusión da nosa música. Bueno, eu describiría Axeigo como bo rollo. Paixón. É a canción que máis nos representa igual os cinco. É unha canción que aprendimos no Entroido do Dío, que é unha das paradas obligatorias que temos nestes últimos anos. E é unha moi festeira que se chama Echispún. Ay, chispum, en el mar hay una barca. Ay, chispum, En la barca va mi suegra. ay, chispum, Por eso los calamares ay, chispum. tienen la tinta. Principalmente as actividades que realizamos é tocar por aí, pois, en romarías, ou pasarrúas, algún festival ou foliada. E despois, recentemente, nos últimos 2 anos estamos facendo a Xeigada, que é un evento así cultural, onde facemos cantos de taberna, talleres de, obradoiros de canto e percusión, de baile e foliada pola noite con concertos. Entonces esa sería, digamos, a outra rama de actividades que estamos facendo últimamente. Ademais de que temos paradas obrigatorias, como son a foliada Fonsagrada ou o Carnaval no Ío. A nosa maneira de combinar tradición e creatividade, nos tocamos música tradicional, entón a tradición está aí, e bebemos directamente da tradición. E a maneira de combinala ca creatividade, pois ao final, sobre todo está na percusión, en que metemos arranxos de percusión novos, distintos, intentamos meter instrumentos que non son galegos, como o pandeiro de Peña Parda, entre outros. Para min, a actuación chave que supuxo un gran cambio en Axeigo, creo que foi o Rabazón. Eu creo que para todos, porque foi o primeiro concerto en escenario grande, microfonados, moi ben microfonados, como que se veía que era máis serio, que non era tocar diante dun bar, nin nun pasacalles. Sí, foi unha experiencia distinta, porque ao final marcou unha diferencia. A darnos cuenta un pouco de que, joder, estamos tendo moito movimento, visualización e como intentar profesionalizar un pouco máis o grupo. Che, como se houbera dous Axeigos, o máis profesional que o do escenario, que incluso o repertorio cambia un pouco entre o do escenario e o que facemos na calle. Entón temos ese Axeigo, temos o Axeigo dos pasarrúas e das festas. Na tradición está quen somos e nos dedicamos a ele un pouco por autocoñecernos e difundir a nosa identidade que nos distingue dos demais, co cal é unha labor para nos moi importante. Claro. Mas, por exemplo, agora está moi en auxe, cada vez hai máis eventos de foliadas, de festivais, o sea, eso notase moitísimo. Hai moita máis xente nova tamén, o sea, o panorama está crecendo moito. Pero máis alá deso, digamos, do mundo tradio, de xente que nos gusta isto, o que sí está claro que non sucede noutros lugares é que casi que ter cariño ou respeto pola música tradicional vai implícito o feito de ser galego. O sea, quero dicir, que tú vas a unha boda e aínda que esa xente escoite reggaetón, música electrónica ou que sea, pois quere que na entrada da noiva que lle toques un alborado ou que a salida da ceremonia lle toques a muñeira chantada. Ou vas a unha romería e igual hai un dúo, hai un DJ, pero hai un cuarteto de gaitas tamén. É importante saber diferenciar o que é música tradicional, o que é folclore, que hai diferencia, ainda que a xente pense que non, e o que é a música en galego actual, pero que non é tradicional, por moito que beba da tradición. Que non por eso significa que este mal, senón que hai que saber diferencialas. E hai que apoiala porque é música tamén no noso idioma. Exactamente. E a mí me gustaría que toda a xente nova que chegue e que empece a entrarse no mundo da música tradicional a raíz destos novos grupos e demais, pois que investigue un pouco e se lle gusta, pois ver un pouco o legado, non? Ver os grupos e a xente que fixo divulgación, como se retomou todo nos anos 70, 60, 80 e inspirarse pois nos grandes, nos clásicos, que ao final é de onde vimos.
Bueno, pois neste novo proxecto discográfico xurde a raíz dunha necesidade que tivemos nos últimos tempos e é que empezamos a ter un pouco dúas ramas máis ou menos diferenciadas, unha de música ambiente, que é o que solemos facer, e despois, últimamente, pois sí que estamos tocando máis en escenario, en foliadas ou pequenos festivais, entón, pois claro, dá pé a tocar pezas con arranxos máis elaborados, aínda que sí que é verdad que a mitad do repertorio ven sendo máis ou menos o mismo, introducimos cousas novas. Pois alguén que non viu nunca unha actuación nosa diríalle que veña preparado, con forzas, con ganas. Claro, nos gustanos que participa a xente, porque nos consideramos que facemos música para e ver bailar a xente é darlle unha utilidade á nosa música, ou ver cantar cancións que cantamos, que son conocidísimas. Eso, o sea, está tendo unha resposta por parte do público, que é o que nos buscamos maioritariamente. Pedimos a participación do público na nosa actuación. Bueno, sí, é importante os festivales así porque son diferentes os que estamos acostumbrados a ver. Bueno, dura unha semana o festival, é unha semana de cultura porque non é só música, entón é unha semana cultural na que podes vivir e disfrutar Sarria, igual que disfrutarías outra semana, pero desde un punto de vista diferente. Eu, alguén que queira empezar a facer música tradicional, diríalle que nunca é tarde para empezar a conocer a túa cultura, conocela desde dentro, non só saber que hai grupos que fan esta música e xa está, senón a mellor maneira de conocela é facendo, tocando ti, cantando ti, bailando ti. Non tens que ser un profesional deso para poder disfrutar ou nin facer.